Paisaxe Cero. Conversas. Estamos con Edu Baliña, que tamén é outro dos artistas que participa nesta mostra de Paisaxe Cero na Galería Metro. El participa con unha fotografía que se titula Lugares desaparecidos. Boas tardes, Edu, que tal? Hola, boa tarde. Bueno, si queres podemos empezar a falar desta peza, así como punto de partida. Bueno, é unha peza que está relacionada co territorio, coa identidade e ten conexión con o meu traballo dende o inicio en relación á paisaxe humana e as transformacións que sufre o territorio por man do home, por as diferentes manipulacións e transformacións que levan nos últimos anos. En relación ao contexto rural, unha das transformacións importantes é que hai parte de un abandono provocado polo despoboamento de determinados elementos que desaparecen dos lugares, que se cubren de maleza e que desaparecen, que eran construcións ou outro tipo de manifestacións que por esas causas acaban deixando de ter unha utilidade e, polo tanto, desaparecen e a intención da obra é documentar o que quede unha testemunha do que ocorriu aí, do importante que era neste caso un lavadoiro, o que pode ser unha fonte, o que pode ser un camiño, que tampouco ninguén se preocupou de que eso se mantivera e ao final acaba desaparecendo, non? Claro, pero ti como sabes que houbo aí un lavadoiro? Bueno, porque forma parte da miña vida, claro. Forma parte da miña identidade e forma parte do meu proxecto plástico. Eu traballo co territorio e ca paisaxe humana e, por tanto, coñezo ese contexto e sei que eso ocorre aí e me sinto na necesidade de representarlo. Porque isto é o teu lugar. Sí. Claro, sempre traballas con cousas que coñeces. Xeralmente sí, a veces non exclusivamente, a veces falseo a identidade dos lugares, que é algo que me parece moi interesante, porque para min o que é moi importante, unha cousa que é moi importante é o público, e creo que é moi importante xogar co espectador e co público, e neste caso é moi importante manipular a veces os lugares, xogar coa identidade dos lugares e falsear, por exemplo, lugares que parece que están fora do teu territorio, pero que en realidade son próximos, non? Xogo un pouco a veces con esa dualidade. Me interesa moito xogar coa percepción do público. Creo que unha das cousas máis divertidas que ten é a creación, que podas darlle o mellor unha imaxe que cree que é unha cousa, pero en realidade é todo o contrario. E xerar un xuízo rápido sobre unha mensaxe moi directa, pero que non ten nada que ver. Neste caso, este lavadoiro? Como decía, sí que parte do inicio dun proxecto, pero neste caso o lugar non é o lugar real, é un lugar que non sei se aí había un lavadoiro ou había outra cousa, porque non sempre a veces tes acceso ou podes desenvolver os proxectos, quero dicir, tamén xogo moito coa improvisación quero dicir, non sempre podes documentar as cousas como te gustaría, quero dicir, a veces hai moito de improvisación, creo que tamén eso que lle dá como un carácter como máis vivo a unha peza, non ten que ser todo tan programado e o que importa ao final é que o discurso teña consigas o que queres facer ou consigas ter esa imaxe que ao final sexa efectiva, pero que non ten que ser ese lugar real. Claro, isto fainos pensar sobre os lavadoiros que xa non están en xeral,
Que máis dá que sexa este ou... En realidade ese lugar podería ser calqueira outro lugar, podería ser calquera lugar que coñecemos nas nosas aldeas, é un entorno próximo a unha cidade, e máis, é un entorno urbán, pero se ti ves a imaxe, nunca pensarías que está nun entorno urbán, sempre pensarías que está nun lugar totalmente fora da cidade, é todo, en realidade é unha mentira, a mentira é super importante, pero nese sentido de xogo, non porque teñas que facer nada de mentira, todo o contrario, non? Claro. É necesario facer esas, bueno, quero dicir, é parte de un pensamento de documentar tamén como persoa que habitas un lugar e que sabes que ocurriron cousas que a ti te identifican e que é importante deixar esa marca, deixar esa pegada, pero que ao final bueno, ese xogo co espectador ou esa manipulación que ti faz da túa propia obra, pois que teñas, que lle dé sentido ao que queres facer, non? Creo que vai un pouco por aí o discurso. Claro, o importante realmente é o diálogo co espectador, non? Basicamente. Sí. Vai un pouco por aí. O territorio é o punto de partida, e logo establecer esa canle de comunicación directa co público e que o público perciba que sexa un discurso directo, que non exista unha interferencia, pero que lle podes dar como ese campo aberto para que poda decidir aí, aínda que sexa moi dirixido, porque a mí me gusta que o discurso sexa moi claro, que non teña moita interferencia, porque as persoas xa teñen demasiada información, teñen demasiada imaxen, hai demasiada manipulación, e aí é onde tú tamén tes un terreo fértil para poder xogar con todo eso. Entón é moi fácil, non é moi fácil, quero dicir, o que pode resultar divertido é xogar con eso. Creo que esa é unha das claves, vamos. Claro. E moitas veces cando fas este tipo de traballos, relacionaste coa xente do lugar, hai interacción coa vida real do lugar? Sempre hai interacción ca vida real do rural, do lugar, porque bueno, claro, cando traballas con identidade e con paisaxe humana e con territorio é imposible non ter unha interacción coas persoas. A mí me interesa moito a manipulación que exercen os axentes sobre o territorio, sobre o terreno e como cambia. E nos anos que levo traballando os cambios son realmente abismales, o sea, hai teño imaxes de hai 30 anos que non teñen nada que ver coa actualidade, quero dicir, hai lugares totalmente desaparecidos que non teñen nada que ver, pero é verdade que a veces esa documentación documentación é algo casual e a veces é algo que documentas un espacio concreto porque te interesa. Por exemplo, por poñer un exemplo do meu traballo, unha documentación sobre os chozos das viñas no meu concello é algo que desapareceu, pero esas construcións tamén desapareceron. Cal é o Eran teu unhas concello? construcións, o Páramo en Lugo. Son construcións, eran unhas construcións, bueno, totalmente significativas que desapareceron. E eu o documentei simplemente en relación ao concepto de habitar un espazo e a relación de habitar e de convivir con un lugar. E eso, por exemplo, é un elemento que desapareceu. Tú pasas por ese lugar ahora e non hai absolutamente nada, hai prados, campos. E aí ocurría... Como son? Eran casas de pedra, donde se guardaban as ferramentas para traballar as viñas, que é tamén un tipo de cultivo que tamén desapareceu, por exemplo, non? Esa é unha cuestión. O mesmo ocurre con isto, o mesmo ocurre cos camiños, o mesmo ocurre con un montón de cousas. Por que é moi importante isto? Porque é un signo e símbolo de identidade e de representación, e realmente falta moitísimo traballo. Claro, falando do territorio, falando dos lugares e dos contextos, as diferencias son abismais. Quero dicir, se falas do interior, por exemplo, onde o despoboamento é tremendo, a maioría da información desaparece. Claro. Non existe sí que existiron proxectos de recollida de información
nalgún momento dentro das institucións, pero non é real, porque non é de todo real, porque se vades aos catastros e vedes ou as propias fichas dos catastros e ves como están sinalizadas as cousas, non se corresponden ca realidade. Entón, se ti non fas a veces esa recollida de material, que eu evidentemente non a fago porque sería inviable facer todo ese traballo, esa información, cada vez que se pecha unha aldea ou se pecha un núcleo habitable en este país, pérdese. Claro. Non queda nada. E así rematamos, non queda nada, non? Vale. Non, que interesante, isto danos para moito tempo. Sí. E crees que hai unha última pregunta, hai nostalgia? Creo que esa é unha cuestión que deberíamos de evitar absolutamente. Non creo que deberíamos de remitirnos nunca a algo tan bucólico, algo tan nostálxico ou algo tan en ese sentido. Creo que simplemente hai un cambio. Hai un cambio. Claro. Quero dicir, as cousas cambian. A veces, cando se fala dos territorios, hai unha relación con estas cuestións que estou falando como algo de decadencia ou como algo que é decadente, que é como algo que está esmorecendo e que realmente se está acabando todo. Non é en realidade así. En realidade hai un cambio a nivel social e a nivel de pensamento, e as novas xeracións funcionan de un modo totalmente diferente, que non teñen tampouco a relación co territorio que tivemos nós, os artistas anteriores ou as persoas de outro momento. Sí que hai persoas que teñen un interese por eso, porque en certo modo tamén hai unha tendencia sobre isto ahora mismo, pero é probable tamén que esta tendencia deixe de ser tendencia en nada e veña outra cuestión. Pero non, quero dicir, os nenos, por exemplo, os rapaces das aldeas agora mesmo, por falar agora do rural, que podíamos falar de zonas máis cercanas ás cidades, non teñen unha relación cos carros, cas vacas, con tal, ou, quero dicir, os cambios son moi abismais nos últimos 30-40 anos. Entón, eso non quere dicir que no rural agora mesmo ou nese contexto exista moitísima produción, moitísima xente, non hai menos xente, pero sí que siga habendo un cambio. Non creo que sexa nada nostálxico ni nada, non. Creo que deberíamos de quitar un pouco esa pátina tan romántica. Creo que non vai por aí, creo que non. Creo que además eso nos perxudica, non creo que sexa necesario. Bueno, Edu, pois moitas grazas. Moitas grazas a vos. Viva a paisaxe. Viva.